A Coral Polifónica de Vilaxoán é unha colectividade famosa desta vila. Seus compoñentes, con unha puntualidade total, adéntranse no local social para efectuar un dos ensaios cotidianos. Máximo Patiño Méndez, seu director, sinala as correccións previas e explica os matices que hai que realizar para chegar o día da actuación coas mellores garantías. Son de todas as profesións, roubando horas do seu traballo diario e do seu acongo, e chegan a formar unha entidade característica do canto mariñeiro. E como culminación estes ensaios a presentación ao público é no auditorio da Caixa de Aforros de Vigo en Vilagarcía. Galardonada nas súas moitas actuacións, a coral vai deixando unha secuela de Vilaxoán por toda Galiza. Así canta Vilaxoán. É unha mostra delo é esta coral polifónica que por pura afición dos seus compoñentes fai realidade a vida artística de un pobo. Veña Dios que te criou, de niña dos meus ollitos, encanto do corazón. Ai, terriña miña terra, veña Dios que te criou, de niña dos meus ollitos. E como premio ao seu éxito, colleitando os aplausos do público. En Cornazo xa de chaval tiñamos un coro ali. E despois naceu o coro San Martín en Villajuán. Era un coro que tiña moitas actuacións. Cantábamos todo o verán. En medio inverno cantábamos funerales, cantábamos de todo. E dai, pois, un coro que sempre levaba a orquesta de violíns. Foi cando se empezou, vamos a formar a coral, vamos a visitar. E claro, xuntáronse 4 mulleres e 4 homens, naceu co coro, uns aquí, me parece que naceu a coral, naceu con 16 ou con 17 componentes. Despois a medida foi nacendo, foi subindo, hasta que chegou, pois chegamos a 40 e tantos. Algo corre por aquí, hai algo que corre por aquí que se tira e ten que hai no que botar fora do corpo por algún sitio. Na casa teño a abuela que canta bastante ben e tal, e aparte por afición propia, e un ano pola festa do Carme estaba cantando allí con todo o mundo no campo e hubo unha veciña que me díxeme, coño, anduvemos a buscar e tal, que quería falar a miña filla contigo. E coño, eu, bueno, pois, que pasou? Non, para que viñeras para a coral, e digo, eu para a coral non vou, que non me vía ali dentro. Nunca estuve en nada deso ni nada, non me vía ali dentro. E pasín así un pouco, pero volvíronme a insistir outra vez. Coño, vente e tal, e tumba, que lle fai falta xente, aquí e lá. E dixen, bueno, pois, por probar, non me van a comer. Quedamos nun día para ir para o ensaio e tal, e fun, e hasta hoxe.
Eu, se mal non recordo, debe de facer ahora polo Nadal 14 anos. Había estado no coro parroquial, no coro do colegio, pero bueno, xa era unha cousa que non estaba en Vilaxoán, entonces non podía asistir aos ensaios. E despois, bueno, houve unha época aí en que anduveron repescando polo pobo un pouquiño, bueno, pois a xente que lle apetecera e todo isto, eu estaba na casa, e bueno, pois dixeronme se me apetecía, e bueno, vamos a probar. Son Marisa Rodríguez Veloso, son a directora da Coral de Vilaxoán, e Máximo Patiño Méndez de Vilaxoán. Estou aquí, a miña función é basicamente a función musical. Eu estou na parte musical, encargada do repertorio, encargada do ensaio. Temos outra xente que se dedica á parte burocrática, por dicirlo de alguna maneira. E, bueno, eu, ademais de ensaiar e todo, ter moita paciencia, porque un traballo de moita paciencia, pois levo xa casi 5 anos con eles, con momentos máis fáciles, momentos máis difíciles, pero, bueno, creo que agora empeza a ser un pouquiño recompensado todo. E, bueno, a través de Alfonso Galván, o noso organista, pianista, pois cheguei aquí onde a Coral de Vilaxoán, cando tiña 18 anos. Nun primeiro momento, aínda estaba o seu director, pero, bueno, por problemas, pois non quedei. E dai a 3 anos, máis ou menos, volveron a chamar. Xa, e quedei de definitiva, e, bueno, hasta os nosos días. Naceu do coro San Martín. O
Coro San Martín recorría todo Galicia cantando. E dai foi cando tratamos de facer a coral, naceu dai. A primeira actuación da coral foi, estrenámonos na Atlántica, me parece que era Atlántica, de Villajuán, me parece que chamaban Atlántica. Estrenámonos ali porque, ao parecer, o Día de Reyes, os directores da Atlántica solían facerlle un homenaxe aos traballadores ou unha festa. Levábase o director desa empresa, levábase moi ben con Máximo. Estuvemos en todos os sitios, en todo Galicia. Bueno, unha maravilla. Pasamos que eso só sabemos nós, que é un pouco o xogo de... Vamos por aí, bueno, outro mundo completamente. Eu, ademais, o que recordo cando entrei na coral, a sensación de non sei, de arroupamento que me fixo a xente maior, non? Veo unha xente maior, xente que xa non vive hoxe, que xa morreu, eran os maiores da coral, viñeron ali a darme bicos, sabes, a decir, ai, proba, a ver se che gusta, xa verás, estás moi ben, isto, non sei, como un ambiente moi familiar desde o primer día que entras, non? Porque hai pezas antiguas que costaron moito traballo facelas e que están costando, porque quedan moitas atrás. E novas tamén que costan.
ponse a muletilla de que é pa xente maior, non ten por que ser. Pois aquí facemos moita cousa, a música que se fai é de sempre, de agora, de antes, de sempre. Entonces, o de coral vai, parece que leva a muletilla de que é de xente maior, e non ten por que ser. A min gustaríame que se promulgara máis o de un coro de xente xoven, que é outro ánimo, eu animo a todo o mundo que poida. Eu estou xoven, son a máis xoven, creo que daqui. Eu estou moi contenta, me gusta moito. Non sei, pero pola nosa parte facemos todo o posible, pois por falar coa xente, ven a probar, ou se che gusta ou non che gusta. Pero eu creo que tiña que ser a xente nova a que realmente decidira, pois vou probar. Porque engancha, é unha música que engancha. Empezan, pero como é unha cousa que é bastante sacrificada, porque hai que vir aos ensaios, estar un pouquiño libre, que sempre hai que ir a algún sitio, outro, entonces non se queren comprometer. Costa dalo paso porque, claro, a coral parece unha cousa moi seria, unha cousa de televisión, desos coros que ves así, pois non sei, nos grandes palacios ou en grandes teatros, non? Pero para nada, vamos, pasámoslo moi ben, discutimos como se somos unha gran familia. O que soles facer na casa, discutir cos pais, cos irmáns, cos avós, pois ali igual. Porque con esta xente, bueno, pois discútese bastante, tamén rímonos moito, Ensayamos 2 na semana, hora e media, unha hora e media, dependendo máis ou menos do que teñamos que... Pero ten que gustar, se non gusta, xa aburre. Pero eu penso que ao que empeza a faltar xente, se vaya por aí, oye, como me fixeron a min, eu penso que se vai encontrar. Nos duremos e os que, bueno, moitísimos máis. As novas xeracións que se vayan preparando e que se vayan animando. Eu, desde logo, desde aquí, bueno, faría un chamamento sobre todo a xente xoven que probara, simplemente que probara. Non van a nin poñer traxe, nin se van a ver obligados a ir a cantar, nin moito menos. Simplemente, bueno, pues que viñera 2 ou 3 ensaios, que probara. Somos unha gran familia que estamos esperando todo o mundo que lle apetezca colaborar connosco. Eu, aunque tenme que pasar algo moi tal, para eu non ter que deixar. Non sei, debe ser o aire, porque eu non o sei, eu son de carril e non cantan así, así que non sei. Eso sí, debe estar no aire, ou nos genes, porque noutra cousa non creo que estea. É un pueblo que lle gusta o canto, é un pueblo de todas as Rías Baixas donde se ama o canto. Sí, amas o canto. E aunque eu non son de Villajuán, amo a Villajuán. Quero a Villajuán porque son fabulosos, pero é unha xente, como diré, é unha xente encantadora, porque lle gusta a juerga, gusta ya pasalo ben, non? Eso a mí me encanta tamén.